O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis este Recuncho dos Libros, o espazo cultural da Radio Pública Municipal das Pontes, no que facemos un percorrido pola actualidade da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco e, como sempre, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso. Benvida a un programa máis a este Recuncho dos Libros, Anabel. Ola, benvidos vos tamén. Ben, como sempre, comezamos con ese repaso semanal de toda a actualidade, de todas as actividades que tedes. Para este mes vamos a ter novo autor ou autora do mes, porque entramos no mes de xuño. Despedimos xa a pasada semana ese espazo para os máis pequenos, pero vos aquí non parades, así que, se che parece, comezamos polo luns de novidades. Sempre nos traedes novidades para público infantil, para público adulto, ademais tamén sempre unha proposta delas en galego. Pois sí, traigo vos dúas novidades de infantil. A primeira é unha novela de Rosaneiros para maiores de 9 anos, que se titula Faísca, a nena neandertal. Rosaneiros é unha muller que aquí na biblioteca temos bastante obra dela, e é unha persona bastante coñecida e que escribe para adultos, pero tamén para rapaces, e tamén para xuvenil. Ten unha serie, Amoteleo, que é unha triloxía que é bastante coñecida. Digamos que neste caso conta a historia dunhos rapaces que se van de campamento a unha aldea cerca de Triacastela e que, como non teñen videoxogos e non teñen nada, pois se dedican por aí a pasear e de repente pois entran nun xacemento arqueolóxico e pasan, digamos, como sin darse conta, a través dunha cova, ao Pleistoceno, e ali atopan a Faísca, esta nena neandertal coa que teñen que facer boas migas sí ou sí, e que será a súa valedora neste mundo cheo de perigos, este mundo prehistórico cheo de perigos. Entonces, unha novela con ilustracións de Xulia Pisón, eu creo que pode resultar moi entretida e moi adictiva. Sí, ademais, a letra é un tamaño aceptable para o público infantil, as ilustracións son moi bonitas e, dende logo, pois tamén non deixa de ser unha aventura, non? Que iso sempre é moi atraínte para os nenos. Sí, é xa unha segunda aventura deste grupo de personaxes que xa salían nun libro anterior, que se chamaba 4 plumas de dinosaurio, e regresan agora con esta nova aventura no mundo prehistórico. Esta sería a proposta en lingua galega, e tamén temos unha proposta en español. Sí, en castelán trouxemos un libro de materia que se chama Sin medo a volar. Temos dous libros semellantes, un se chama Sin medo a volar e outro Sin miedo a las profundidades, que son do mismo autor, de Gilles Aburnot, creo que se pronunciará algo así, e de Christopher Nielsen. E son uns libros moi curiosos porque, digamos que son informativos e van explicando, neste caso, que é Sin medo a volar, vai explicando toda, digamos que, o percorrido polo mundo da aviación, centrándose especialmente nos viaxes espaciais. Entonces empeza facendo un pequeno percorrido polos artefactos voladores desde o principio, pues, os aeroplanos, os globos, o tal, e acaba despois, por diferentes avións famosos e tal, e despois acaba dedicándose sobre todo a os astronautas, pois desde a como se fai un astronauta, como é o traxe, as misións que se fixeron durante a carreira espacial, unha liña de tempo da carreira espacial. Vai un pouco así con todas ese tipo de curiosidades sobre ese mundo do espazo, ¿no? E para a xente que lle encanta as viaxes espaciais, creo que pode ser un libro moi interesante, además de que estéticamente é un libro moi chulo e que ten un montón de curiosidades relacionadas co tema. E o outro libro de Sin medo a las profundidades, que ven a ser un libro parecido, pois fai o mismo, pero sobre a navegación. Sí, ademais, é curioso que xa levamos algúns días traendo libros de materia,
pero que se fan pois moi a menos, non? Porque estamos vendo, como xa dixemos no programa anterior, que estamos aquí grabando na biblioteca, gustache ter os libros dos que falas, estámolos revisando mentres nos contas de que vai, dende logo, pois, resulta moi atractivo á vista, non? Para que idade sería este libro? Este libro sería para rapaces e rapazas de máis de 9. En principio, así como, bueno, aunque nós sempre decimos que estas indicacións que nos poñemos da idade é unha cuestión, por suposto, orientativa. Hai rapaces máis novos que son uns lectores empedernidos e poden ler libros para rapaces máis maiores. O sea, é solamente unha pequena suxestión. Sí, sobre todo tratándose non de libros de materia que quizáis poidan ter, pois, o mellor contidos máis técnicos, máis específicos e que o mellor non son tan narrativos como pode ser o libro anterior do que falábamos, pero dende logo que sí que pode ser ben interesante para nenos que xa teñan certa comprensión lectora e, como ti dicías, que teñan inquedanzas en coñecer o mundo do espacio, sobre todo, ou da navegación e das profundidades. No, e conocemos ademais o mundo do público infantil, que cando hai un tema que lles gusta, non hai libro suficientemente gordo ni suficientemente difícil para unha persona que está moi entusiasmada con un tema. Poden ser os astronautas, poden ser os dinosaurios ou pode ser el Titanic. Moi ben, pois agora pasamos ás novidades para o público adulto. Que é o que nos traedes esta semana aquí na biblioteca? Bueno, traigo vos unha novela de Deborah Feldman que se chama Un ortodox, que deu lugar a unha serie de televisión e que conta e que é unha novela biográfica que conta a súa propia, digamos, a súa propia historia vital, no? Esta muller naceu nunha familia xudía ultraortodoxa e digamos que desde que era pequena pues quería escapar ya a esa realidade, pero non atopaba moi ben como facelo, digamos. Bueno, casa con un matrimonio concertado e a partir de aí está pensando todo o tempo en digamos que en dar un cambio e irse desa vida. E é cando se fai nai, cando decide que non quere que a súa filla se críe nese ambiente e digamos que marcha. E esta escritora que é de nacionalidade estadounidense e alemá, pois vai contando todo ese proceso vital e todo ese periplo que tuvo que facer na súa vida, non? Un pouco explicando cal era ese ambiente desa familia tan religiosa e despois o que tuvo que vivir tamén cando marchou de aí, non? E, bueno, son unhas memorias moi amenas e que se leen con moito interés. Creo que a serie tuvo moito éxito tamén, é unha miniserie de poucos capítulos e calquera día traeremos a xoves de libro e peli, pero de momento traémola aquí como novidade. Sí, eu lembro precisamente que a vin fai uns anos pois na súa estrea e resultou bastante impactante porque descoñecía dende logo moitas intimidades desas comunidades tan herméticas como son as xudeas ultraortodoxas dos Estados Unidos, nas que as mulleres están absolutamente oprimidas, non teñen ningún poder de decisión e, como ti ben dicías, pois, por exemplo, matrimonio concertado, bueno, outra serie de vivencias bastante crudas que dende logo, pois, máis sendo autobiográfica, non, pois, penso que pon aínda máis os pelos de punta. Sí, e que a veces é necesario tamén asomarse a outros tipos de vida, porque estamos un pouco aí no noso mundo de privilexio, ¿no? A veces hai que asomarse a outro tipo de vida e outras maneiras de entender a familia, de entender bueno, a religión e que eso estea feito da man do protagonista me parece moi interesante. E entón a recomendación que nos traes para público adulto en lingua galega? Pois mira, traigo vos un libro de Jacobo Ríos que se chama De corazón galaico. Conta a historia de un rapaz que é estudante de Dereito en París, está a punto de terminar ali o seu Erasmus e está un pouco na decisión de si quedar ali ou si volver para a Coruña, que é a súa ciudad natal. E neste momento aí de decidir que facer coa súa vida, pois entra en contacto con un profesor de Dereito celta que dá unha asignatura así un pouco entre mítica e real e que lle ofrece que
que empece a procura de un libro como lendario que se chama El Cipranillo. E digamos que a novela desenvolve toda esa investigación e esa peripecia que empeza a facer Xavier, ¿no? Con un alto contido de cuestiones máxicas, pero tamén de intriga e de misterio. Pois dende logo parece unha proposta tamén así bastante atraínte, sobre todo, bueno, agora que estamos achegándonos á época estival para esas lecturas na praia, nunha terraza ou á sombra dunha carballeira, este tipo de novelas que, bueno, pois aparentemente son máis livianas ou máis lixeiras, pero sí que son moi eu penso que moi atractivas para gozar, non, desas aventuras, e ademais Máximes está ambientada aquí, non? Claro, son moi entretidas e cumplen un pouco a función esa que queremos no verán, que de evasión e de disfrute, ¿no? O sea que creo que pode ser unha boa escolla para eses días. Moi ben, pois che parece, continuamos percorrendo o voso calendario, chegamos ao martes, que é o día no que falamos de cómics. Traigos un cómic de Velaz. Velaz é un autor, bueno, é o pseudónimo de Miquel Santos, un autor do País Vasco, debuxante, guionista, ilustrador, que formou parte daquela empresa que non sei se mantén, lexendaria, que era Cucusumuxo, e aquelas camisetas, ¿no? que todos tuvíamos algunha, creo. E neste libro do Tesoro de Lucio nos fai como é unha novela gráfica que fai un percorrido pola vida, é unha biografía de Lucio Urtubia, que é un anarquista e digamos todo o seu periplo e aventuras máis coñecidas, non? A súa infancia e tamén as súas correrías entre aspas. Esta mesma historia de Lucio Urtubia deu lugar tamén a unha película de Juan José Ballesta como protagonista, que se chamaba Un home de acción, porque digamos que o que se destaca deste personaxe é justamente eso, ¿no? Que é un home de acción. E todavía, bueno, o texto se basa en moitas charlas e entrevistas que o autor tuvo co propio protagonista, que logo despois tamén formou parte da redacción do texto final nesta novela gráfica. Pois mira, coñecemos un poquinho máis de historia de España, de historia do País Vasco, de persoeiros relevantes para a vida política do País Vasco, que, bueno, tan convulsa foi nos últimos anos. Bueno, pois se che parece, continuamos tamén percorrendo a semana, avanzamos agora, sería o mércores no que falamos de poesía entre versos. Pues mira, sí, traigo nesta ocasión un clásico de los clásicos, Federico García Lorca, porque xustamente un 5 de xunio naceu en Fuentavaqueros García Lorca. Pero quería un personeiro sobradamente coñecido, ¿no? Pero quería como centrarme ou pararme máis neste pequeno libriño que ten, que son 6 poemas galegos. Estes poemas que fixo García Lorca en galego na súa viaxe a Galicia no 31, foron publicados pola editorial Nós, que dirixía Ángel Casal, e había unha relación estreita entre García Lorca e algúns intelectuais galegos, entre eles, por exemplo, Blanco Amor, e ademais moita admiración por Rosalía de Castro, que ten lógica porque a poesía de García Lorca bebe moito da poesía popular andaluza, igual que a da Rosalía bebe da poesía popular galega, ¿no? E bueno, me parece un bon momento que se vai nesta efemérides do seu nacemento botarlle un ollo a eses poemas galegos, que non deixan de ser un orgullo para nós, ¿no? Que un autor tan grande pois decidise usar o noso idioma, ¿no? para dedicarlle eses poemas a Galicia. Si, ademais son poemas en galego e poemas que el fixo universais e que logo tamén foron musicados, así que penso que todos temos na memoria algún deles, e como ti dicías, tamén levamos semanas revisando neste día de entreversos moitos autores nacionais que son universais, que nunca está de máis que a veces damos por sentado, non?
moita da súa obra, pero que realmente non os coñecemos tampouco en profundidade, sabemos o seu nome ou porque os estudiamos ou porque vimos algún poema durante a nosa etapa escolar, pero está ben tamén profundizar en un pouquiño máis na súa obra. Neste caso, pois mira, temos a sorte de que García Lorca fixese parte da súa obra en galego, que para nós, como digo, non foi tamén eso tan importante. Claro, e que seguramente a mellor hai xente que descoñece esa cuestión, ¿no? Que hai xente que descoñece que existe este libro de poemas galegos de García Lorca, que hai que aclarar que non son traducións, son poemas que el fixo en galego. Eso que, pues, para que logo digan que o galego é difícil, pois García Lorca, andaluz, foi quen de escribir obras mestras en galego. Continuamos, pasamos aos xoves, que xa sen os nosos xoves na Biblia, xa os rapaces e rapazas descansan e teñen tempo para gozar un poquinho do bo tempo. Seguimos tendo, supoño, recomendación de libro e peli, non? Claro, sí, eso por supuesto. Nesta ocasión, un clásico de los clásicos del mundo mundial. Vamos a falar de Canción de Hielo y Fuego de George Martin, orixen de Juego de Tronos, a serie dos últimos anos, no? Quizá probablemente nos últimos a mellor que 10 anos sería a serie máis importante da televisión. Eu creo que seguramente. A historia é descomunal, maravillosa. Na biblioteca temos os libros de Martin, que son para o verán, si un quere dedicarse á lectura, porque son libros voluminosos, e además creo que o éxito da serie seguramente está entre, por un lado, a materia do que están feitos os libros tan fantástica, ¿no? Tan fantástica dentro de unha verosimilitude moi real, quero decir, me refiro que non é unha fantasía que nos resulta extraña, ¿no? E ao mesmo tempo a cuestión efectista, isto de que, claro, morran os personaxes principales aí nada máis empezar, resulta moi curiosa, e é unha saga interesantísima que ten como 3 líneas argumentales. Bueno, casi todo o mundo coñece Juego de Tronos, non? A cuestión esta da loita polo poder entre as diversas familias, tal, a viaxe de Dargaris, ¿no? Daenerys, eso. E despois a cuestión dos mortos vivintes estes do outro lado do muro, ¿no? E entonces esas 3 líneas argumentais se van entrelazando todo o tempo e resulta unha cousa moi adictiva e moi interesante. Sí, posiblemente estemos falando, como ti dicías, da peza audiovisual máis relevante nos últimos 10-15 anos, quizáis, sobre todo, bueno, que tamén fomentou o hábito de lectura entre moitísima xente que se achegou primeiro a serie e logo quixo profundizar na obra escrita de George Martin, porque había certas diferenzas entre a narrativa da serie e os libros, e hai que dicir que está por rematar, que dicir que rematou antes a serie que a serie de libros. Como George Martin non se dá presa, pues os produtores da serie tuveron que buscarse un final, ¿no? Que non foi polo ademais moi do gusto de todo o mundo, o sea que a ver que final nos ofrece Martin. Digamos que eu creo que é un fenómeno parecido ao que no cine pudo supoñer El Señor dos Anillos no seu momento, ¿no? Que tamén moita xente volveu a chegarse de novo ao libro, aunque quizá O Señor dos Anillos sí que era un libro que lera máis xente xa, ¿no? Pero bueno, moita xente volveu outra vez ao libro gracias ás películas, e en este caso creo que gracias á serie tamén moita xente volveu ao libro. Si, está pasando agora moito, non? Con isto de que as produtoras audiovisuais están vendo un filón en coller grandes sagas literarias. Pasou con Dune, por exemplo. Hai moita xente que está chegando agora á obra de Frank Herbert, que, bueno, digo, personalmente porque son amante da ciencia ficción e justamente estou lendo toda a saga escrita por ele e polo seu fillo que rematou a súa obra, pero claro, son obras extensísimas. Estamos falando mellor, pois eso, no caso de, por exemplo, mencionabas O Señor dos Anéis, xa non só temos a propia obra central, senón temos logo unha serie de escritos que hai anteriores e posteriores que veñen como a completar o que chaman agora o lore, o universo de cada narrativa. Claro, é como eso, o universo, señor, claro, porque logo temos o Silmarillion,
Silmarillion, temos o Hobbit, temos todo isto, ¿no? E efectivamente ese éxito cinematográfico fixo que moito público, sobre todo público novo, que ao mellor porque a xente da miña xeración xa limos no seu momento El Señor dos... Eu recordo unha primeira adaptación en debuxos animados que víramos na biblioteca hai 1000 anos lendo El Señor de los Anillos en el club de lectura e me parece que, bueno, que está ben que eso seña así. Pois esta proposta de libro e peli, neste caso libro e serie, eu creo que nos dá para todo o verán. Se queres facer unha maratón de serie mentres vas lendo os libros, un pouco comparando, non, a narrativa da serie coa narrativa dos libros, tes tempo para todo o verán, incluso case ata o inverno. Sí, totalmente. E temos aquí diante o primeiro volumen que ten 800 páxinas e todos son así. Ben, pois despois desta recomendación de libro e peli, pasamos xa ao venres e como estamos na primeira de semana de xuño, cambiamos de autor do mes. Quen nos vai acompañar durante todo este mes de xuño? Pois escollimos a autor británico Ian McEwan, fundamentalmente porque nos chifla ou a min personalmente me chifla, un autor que naceu no 48 no Reino Unido, viviu pasou parte da súa infancia en Asia e no norte de África e en Alemania e regresou así de adolescente a Gran Bretaña e foi aí xa onde se formou. Estudiou na Universidade de Sussex literatura e é un autor moi prolífico, ten un montón de títulos todavía en activo, que ainda non hai tanto que temos unha traducción dunha das súas últimas novelas, Lecciones, e autor de novelas coñecidísimas como Expiación, Cecil Beach, Solar, Sábado. Eu é que me pasa que é un autor que me gusta tantísimo que sempre yo estou recomendando a todo o mundo. Ten un estilo moi interesante. Os libros son moi fáciles de ler, pero ao mesmo tempo deixan moito pouso. Hai moita cousa aí agachada que non sabes o que é. E ademais trata temas completamente diferentes en cada libro. A veces con un punto fantasioso, digamos, a veces moi social, pois por exemplo, la lei del menor, que trata sobre unha fiscal que se encarga de casos de menores e todo ese mundo, non, que é moi tal, pero por exemplo en Cecil Beach é a historia dunha parella e a súa noite de bodas, que resulta ser un desastre, pero ou por exemplo Solar fala sobre un científico que se dedica á enerxía solar. Ou Máquinas como eu é unha especie de distopía cercana na que xa existen uns robots que che fan as cousas da casa e non sei que, e o protagonista que vive só se compra unha muller robótica e a relación que se establece entre eles, que ao final acaba tendo celos como se fose a súa muller e resulta unha cousa moi curiosa. Calquera dos libros de McEwan son maravillosos. A mellor o máis coñecido é Expiación, porque a película nese momento tuvo bastante repercusión, unha película así histórica e é inquietante. A novela é maravillosa, límola no club de lectura a ver a uns meses e é maravillosa. Pois será entón este autor o que nos vai a acompañar todo este mes de xuño e logo xa iremos emitir os programas debullando un pouquiño máis a súa obra, como diste, pois un autor que é moi versátil, con moitas propostas diferentes de narrativa, pero tamén os venres sempre facemos mención a algunha publicación que ten que ver ou coa nosa vila ou coa comarca do Eume. Entón, que nos propós esta semana, Anabel? Pois traigo vos este libro de As Fragas do Eume, Parque Natural, un libro que editou no seu momento a Xunta de Galicia e que me parece moi interesante porque si agora que chega o bo tempo un lle apetece darse unha excursión, pois o libro trae un mapa con todos, os roteiros, non sei que, pero tamén trae
pois desde apuntes históricos sobre a zona, pero tamén a flora, a fauna, lendas relacionadas coas fragas do Eume, e todo con unha guía moi bonita, con unhas fotografías moi chulas e con uns debuxos moi chulos. E me parece que eso, que a veces o que falábamos tamén outras veces, que a veces non coñecemos o que temos ao lado da casa, e entón podía resultar moi interesante. É un libro eso moi práctico para levar con cando vai a facer o roteiro, por exemplo, porque o mapa é moi práctico, e tamén, ao mellor, se quere buscar esa fauna, esa flora da que se fala, tamén é unha boa ferramenta. Sí, como diste, unha guía, non, que pode ser a nosa compañeira neses percorridos, máis que ser un libro de consulta na casa, é digamos, unha ferramenta ou unha axuda para esas persoas que se aventuren a visitar as fragas do Eume pois este ano. Non sei, pola nosa parte, Anabel, non sei se queres comentar algo máis con respecto á actualidade desta semana na biblioteca. Sí, temos a última sesión do Cineforum e vamos a ter en esta ocasión a película Como hacerse millonario antes de que muera la abuela, unha comedia coreana que además poñeremos en versión original. Queríamos rematar o Cineforum dando esta oportunidade, porque estaría ben ver se o público lle presta esta forma de ver as películas, que debería de ser a forma na que deberíamos de ver as películas casi sempre, ¿no? E nada, pues a ver se vos presta unha comedia moi divertida, e o xoves na Casa do Peso ás 8 da tarde. Moi ben, pois, como sempre, Anabel, un placer compartir contigo este espazo onde falamos de literatura, falamos tamén, pois, de cine, de obras audiovisuais, en definitiva, falamos de cultura. Así que moitísimas grazas, como sempre, e ata o próximo programa. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.